A violencia de xénero non se loita un día ano, senón todos. Con esta frase, a presidenta da Deputación de Pontevedra presentaba en Caldas a representación de Invisibles, unha obra de teatro que o ente autonómico levou a vila termal para concienciar os máis mozos. E que mellor que o día seguinte, porque todos os días hai que loitar contra as violencias machistas, que traballar cos centros educativos a través da cultura que ten un enorme poderío de transformación, non? Invisibles é unha obra de Rede un Teatro que trata sobre tres mulleres que foron vítimas da violencia de xénero. É unha obra que non se pode decir que sexa fermosa, pero que sí que hai que vela. Hai que vela porque nos mostra a dura realidade de moitas mulleres e nos mostra un pouco as eivas que temos como sociedade. Entón, considero que é unha obra mestra, con tres actrices impresionantes que fan un papel pois moi complicado de facer porque está basado en feitos reais, co cal un sempre lle pon cara ás vítimas e abstraerse deso pois é moi difícil. A representación asistiron máis de 160 alumnos dos diferentes centros educativos de Caldas. Con esta obra, a Deputación busca traballar a loita contra a violencia de xénero dende a educación. Nos temos un forte compromiso e somos moi conscientes de que esta situación só cambiará cando a través da educación nenas e nenos loiten contra as violencias e a favor da igualdade de mozas, mozos, de mulleres, de homes, de nenas e de nenos. Por lo tanto, hoxe é moi impactante a obra de teatro, por lo tanto, moviliza as conciencias e ten a capacidade de facer que reflexionemos conxuntamente, non todas e todos, que eso signifique que nos poñamos en unha actitud activa contra as violencias machistas que padecen as mulleres. Tanto a Deputación como o Concello agardan que a obra cale nos mozos e os conciencie a vez que os movilice a loitar pola igualdade.